Aínda que é un tema no que o Concello non ten competencias, os socialistas entenden que é o suficientemente importante como para ter que abordalo. De aí a súa solicitude dun pleno extraordinario que se celebrará o vindeiro 31 deste mes de xullo. Para os socialistas hai motivos máis que suficientes, xa que a calidade educativa na actualidade no municipio non é a máis idónea, a escasas semanas do inicio dun novo curso. Os motivos son claros e evidentes. A situación que se dou xa o ano pasado no noso Concello respecto a estas situacións que volvemos a plantexar, pois, foron claras e notorias, onde a comunidade educativa se manifestou e expuxo claramente que a situación que plantexa a Consellería para o noso Concello non é a adecuada. As familias e os propios equipos directivos pois, se ven obrigados a ter que mobilizarse de novo, porque a calidade educativa no noso Concello non é a que corresponde. E ante a previsión que se nos traslada desde as diferentes asociacións e equipos directivos, pois entendemos que é o momento de facer esa proposta conxunta, de buscar ese consenso municipal xunto co resto do tecido asociativo e enviarlle realmente á Consellería cales son as necesidades a nivel municipal. Entendemos que os equipos directivos xa o fixeron, xa lle trasladarían esas necesidades, pero queremos reiterar ese apoio por parte do Grupo Socialista á información que se lle transmita á Consellería para tratar de revertir a situación que entendemos que se vai a volver a dar este verán. Entre outras cuestións, reclaman que se cumpran as ratios legais nas escolas que contan con alumnado con necesidades especiais e se dote axeitadamente de profesorado especializado aos centros que o precisan. E reiterarlle á Consellería que Rianxo ten que ter esa calidade, ese desdobre de aulas, esas ratios, cumplir as ratios nos diferentes centros educativos e dotar de persoal docente tanto de PT como de L como dos equipos de orientación para dispoñer realmente dun sistema educativo de calidade. Outra das cuestións que se abordarán neste pleno será a situación do Servizo Municipal de Atención Temperá, un servizo para eles prioritario, o que o Executivo local non lle presta a atención que precisa. Un servizo sin contrato, un servicio sin regulamento, onde o Partido Socialista tivo que presentar alegacións a ese regulamento inicial elevado a pleno e que foi aprobado tanto por Partido Popular como por Rianxo en Común, donde non velan por a seguridade das familias. É dicir, as familias acceden ao Partido Socialista a preguntarlle como teñen que reclamar. E iso é o que trataba de expresar exactamente o Partido Socialista en ese regulamento. Velar porque as familias sean protegidas nun servicio que entendemos que é fundamental para Rianxo.